Un equipo de investigadores das Universidades de Vigo e de Santiago de Compostela veñen de desenvolver un modelo matemático e un software que predín a expansión da vespa velutina e que permiten analizar diferentes estrategias de control desta especie invasora. Os resultados do seu traballo acaban de ser publicados nunha prestixiosa revista internacional. Empregando ferramentas matemáticas de recente desenvolvemento teórico, os investigadores empregan datos sobre a localización de niños para predicir a localización de outros futuros niños, comparando o modelo matemático con datos reais. Deste xeito é posible analizar distintas estrategias de control que poidan permitir frear a expansión desta especie, con grandes consecuencias tanto ecolóxicas como a nivel económico. Igualmente, a idea proposta neste traballo de combinar datos do mundo real cun modelo matemático en tempo real para crear un xemelgo digital xa foi aplicada previamente polos autores do traballo durante a pandemia da COVID-19, onde, ademais de predicir a pandemia, tamén estimaban o número de camas de UCI necesarias.